Novo ficando con. Desta quenda tivemos o prazer de charlar cun referente no ámbito xornalístico, como é Óscar Benito, do En Xogo. Vamos. Mimá. Pará, fica coa bola, guacho. Bueno, boas Óscar, que tal? Primeiro de todo, moitas grazas polo teu tempo e agardo que vaya todo ben. Grazas a ti pola invitación, encantado, un placer. Por explicarlle un pouco a xente, ademais de para a canle de YouTube, esta entrevista pois ten un pouco a súa orixe no meu traballo de fin de máster, que xira un pouco en torno ás novas tendencias do xornalismo deportivo e os streamings en Twitch, YouTube tamén, por exemplo esta canle ou bueno, outras de referencia a nivel estatal. E ti, precisamente, como un dos xornalistas que xa levas moitos anos no xornalismo deportivo, non sei se ti aprecias un cambio de paradigma ou como ves en xeral o futuro do xornalismo deportivo. Evidentemente as vías digitais son agora mesmo o que está mandando un pouquiño, sobre todo, bueno, pois a xente que quere facer unha alternativa, facer cousas distintas, cousas interesantes. Date conta que eu con os anos que levo, claro, isto cambiou moito. Non podes pretender que isto que como estaba toda a vida, como era hai 20 anos, como era hai 30 anos, evidentemente as novas tecnologías están aí, sobre todo para vos, para os que empezades, que sodes os que vais fazer os donos de todo isto. Cales dirías que son os aspectos nos que máis cambiou dende que te incorporache no 1990, se non me equivoco, a TVG ata agora, por exemplo, ata o momento actual? Antes era todo moito máis artesanal, date conta cando entrei na tele, pois eu que sei, as cintas eran un tamaño considerable, despois foron reducíndose, agora xa non hai cintas, e todo digital. Só nos preocupábamos de ter a televisión, na canle, ademais só había unha, e agora, pois evidentemente, temos que atender a redes sociais, a Twitter, a canais de YouTube, a transmisións de partidos que van pola página web. Son moitas novidades e afortunadamente, bueno, pois pouco a pouco vais incorporando xente que sabe un pouquiño máis diso que nós, que levamos ali tanto tempo que estamos un pouco anquilosados nese sentido. Ti eres consumidor de algunha canle de YouTube ou de algún streaming, algún podcast, ou en xeral como te manexas ti coas redes sociais e toda esta nova era? Gústame moito informarme a través de algunhas redes sociais como Twitter. Non me gusta demasiado o ton que empregan moitos dos que están ali, pero para informarse está ben. Sí que gústame informarme con podcast de algúns deportes especializados que a mí me gustan moito, por exemplo, fútbol americano, sigo moito podcast especializados diso, ou de outro tipo de cousas, canais de historia, tal. É o máis cómodo para mí, non? Vas de paseo, vas escoitando. O tema de YouTube teño un pouco deixado. Pero bueno, sí, evidentemente sempre hai algo interesante, as veces que son enlazas, mira, isto está aí en YouTube, pero é certo que me teñen que dar un poquinho feito para buscar. Masticado, que se te mandan o enlace, sí, pero se tens que buscalo ti, quizáis sí. máis. Claro, igual sei que me poño a buscar se algo que me interesa moito, pero bueno. Bueno, e como falábamos antes, a nivel estatal hai moitos xornalistas deportivos, eu que sei, por exemplo, Maldini ou Álvaro Benito, que aparte de compaxinar o seu traballo en medios, están dando ese paso a llamen as portas, non, ao xornalismo deportivo en YouTube. Non sei se ti, por exemplo, te imaginas a Gustavo Varela facéndose un canal de YouTube explicando o novo formato da Primeira Federación, ou se a nivel galego pensas que algún xornalista de medios de comunicación pode dar o paso a ter unha canle de YouTube? Sí, seguramente que sí. En o caso particular de Gustavo Varela, eu vexo facendo calquera cousa. Se é quen de explicarlo en xogo en 5 minutos como é todo o sistema absurdo de todo desta temporada, que non faría cun canal de YouTube, nada máis. Gustavo é un traballador espectacular. Alguna entrevista máis que fixen con algún compañeiro teu que está, bueno, estes caldes que están tendo unha resposta fantástica, porque a verdade é que quedo sorprendido, non? Vinche outro día con unha entrevista, por exemplo, con Riazor.org, non? E había un montón de comentarios, o sea, ao principio sí que te sorprende, pero xa non, evidentemente. Isto é un xeito de facer cousas interesantes en ter que estar un medio encorsetado nunha televisión, ou para min, desde logo, é fundamental a parte do futuro. Ademais, neste caso, incrementado na súa velocidade, creo que polo tema da pandemia, non? Que fixo que se fixeran moitas cousas desde casa, todos tivemos que incorporarnos un pouco a esta historia tecnolóxica, pois creo que é imparable que evidentemente convivirá co que é a televisión convencional, pois con estas cousas que faz ti agora mesmo ou que fan os teus compañeros teus. Esa era precisamente a seguinte pregunta, que xa non só é que xente que traballa en grandes medios deo salto a YouTube, senón que hai moita xente que ao mellor antes non podía comunicar deportivamente ou facer unha canle de YouTube ou contar historias do fútbol ou de outro deporte porque non tiña esa estrutura que che permiten os medios de comunicación, e agora quizás con a cámara, un micro e un pouco de coñecementos de internet pois pode dar o salto, e hai moita xente que está tendo éxito en internet sen ese amparo dos grandes medios ou sen esa estrutura. Tamén é un escaparate para nós, non? Sí, evidentemente, además
que ves as cifras de algúns youtubers ou de xente que tengan cales especializadas. Eu flipo, por exemplo, cando ves as cifras de xente que sigue un xogo, por exemplo, un partido de PlayStation, ou que sei, iso xa non me entra moito na cabeza. Pero sí que é certo que se te permite, isto que estás comentando ti, teño un móvil, teño unha conexión, fago un programa. Isto, evidentemente, antes non se podía facer, pero nos pasa tamén na tele. Antes non podíamos facer todas as transmisións que facemos agora. Pues, evidentemente, aproveitas todo o salto tecnolóxico para tamén a televisión convencional como nos a facelo, que eu aquí este na casa, mañá de vou empezar un programa novo. Se o fago ben, conto cousas interesantes, perfecto. E despois do que falabas ti da pandemia, eu tamén penso que sí que acelerou moito ese proceso, dar o salto á era digital e a todas estas novas plataformas. E sobre a xente que consigue éxito en internet, penso que tamén os futbolistas xa a nivel estatal, penso, por exemplo, en Ibai e as súas charlas con Ramos, con Piqué, con Agüero, non sei se viches algo sobre iso. Como que tamén todo isto permite un pouco, sempre se falou de que os futbolistas e a xente do deporte como que estaba bastante afastado dos medios de comunicación, e entón toda esta nova era digital como que tamén os achega un pouco a xente, porque ven que eles mesmos están streameando ou eles mesmos están facendo unha canle de YouTube ou falando con Ibai ou... É evidente, e ademais é que é moi sorprendente, porque hai futbolistas que, os que ti estabas comentando, que non conceden unha entrevista nunca xa máis, e agora con toda esta historia, pois sí que se presta. Con vos non, evidentemente, porque en xogo eu penso que se lle ten moito respeto en Galicia polo labor que fai, entón penso que non tedes problemas normalmente para falar cos xogadores de aquí. En Galicia tamén pasa, en Galicia, non polos futbolistas, os clubes en xeral tomaron o control dos medios pola súa conta a través de departamentos de prensa que obviamente fan o seu traballo, que seguirán instruccións. Para nós antes era moito máis fácil, chamabas a calquera futbolista do Deportivo, do Celta, todos viñan ata o xogo e desde que lle damos moitísima bola, non? Sempre se lle deu, pero moita bola segunda vez, terceira, nas últimas temporadas, evidentemente, antes da pandemia, tiñamos sempre un convidado no plató, xente encantadora, maravillosa, extraordinaria, porque non teñen ese filtro, decir, no, que, bueno, mira, que o xefe de prensa non me deixa. Sempre había algún que pasaba un pouco por riba e acababa vindo, que se acaba de retirar, que era un auténtico fenómeno, o gato de Catoira, que sempre nos atendía, que era máis unha amabilidade extraordinaria, Thiago Aspas, antes, Lucas Pérez, no, estaba no Deportivo, Borja Iglesias, é un auténtico fenómeno, porque ademais el se preocupaba de, non, eu vou para Galicia e teño que ir ao xogo, falaba con xefe de prensa do Español, do Zaragoza, estivera. Non, é que eu teño que ir. Que tal, amigos do Enxogo? Como estades? Nese sentido, sí que non temos queixa. Agora, claro, con todo isto non podemos levar xente a plató, agardo que isto se poda facer canto antes e que volvamos ter esas grandes figuras do fútbol galego, penso na Antón de Vicente, un montón de xente que sempre está máis aí con nós e que nos apoia, que nos anima, que nos agradece un pouco lo que facemos. Sei que non sempre é a gusto de todos, que diches o Deportivo, non diches... Nós o que intentamos facer é o que pensamos que é mellor sempre. Obviamente agora non hai cor, está o Celta en primeira e hai moita diferencia cos demais equipos, temos o Lugo a ver se se salva nesa loita que está en segunda, xa tivemos mellores tempos do fútbol galego e a ver o ano que ven como se queda isto estruturado, a ver se o Pontevedra non nos dá o disgusto de caer a terceira, que iso xa sería tremendo, pero títate conta que pode supoñer para nós o ano que ven estar pendentes de 5 categorías. Ás veces é unha tolemia, pero intentamos facelo sempre. Bueno, a ver como nos sae a temporada que ven. Seguro que ven. Se seguides pola mesma liña que ata agora, seguro que ven. A ver. Pensas que en xeral os medios de comunicación así máis tradicionais, radio, televisión, síntense un pouco ameazados ás veces por esta nova tendencia? Pode ser que sí, pero eso é lei de vida, pasou sempre con un montón de cousas. O que pasa é que é uno como que estou circunscrito, que é a Televisión de Galicia, e a Radio Galega, penso tamén moitísimo. Levamos tantos anos, con un público moi fiel, o Galicia en goles é unha maravilla, neste caso falo do xogo, xa non vou falar máis, pero sí que ves que nós, mantendo un formato de programa, digamos, tradicional, sen convertirnos nun chiringuito. ¿Cómo que va? Sen facer nada diso, sí que cando nos mantemos un pouco a audiencia, porque a xente que interesa ao final é ver o que fixo o seu equipo, o equipo da súa vila, o equipo da súa cidade, e sen meternos nesa estrangallada. Iso sí que temos que agradecer que toda a xefatura da tele sempre estivo de acordo niso. Non, aquí vamos a ser serios, e nos pasalo ben, pero por serios. Se tiveras que calificar do 1 ao 10 a adaptación da TVG en xeral e do Enxogo en concreto a esta nova realidade audiovisual digital, as redes sociais, a todo iso, que nota lle porías? Bueno, de momento estamos nun 6, quizáis, nun 7. Pouco a pouco, teño por aquí o gato.
Pode saudar, se quere pode saudar. Sí, a ver, igual sube por aquí dentro. Evidentemente estamos tamén mellorando niso. Creo que precisamos incorporación de xente nova, porque date conta que ali, a mirando parte dos que estamos, levamos moitos anos, empezamos de outro xeito. Adquirir agora todos eses conhecementos, sí que os podes adquirir, pero non tes ese feeling que pode ter alguén recén saído da facultade ou alguén máis novo que se manexa mellor niso. E creo que co tempo sí que estaremos á altura un pouco de todo iso. Falabas antes do chiringuito, xa comentache en varias entrevistas que quizáis non é o xornalismo que máis se chame a atención a ti, ou que máis consumirías, ou que máis farías ti, producirías ti. Pero penso que tamén esta nova tendencia ten unha cousa que non se ten por que ver negativa, que é que achega un pouco máis ese infoentretemento. É dicir, información máis pura, máis tradicional, con ao mellor entretemento que dicías ti, de que ao mellor alguén pode castear un partido de FIFA, ou pode facer un contido deportivo, pero quizáis non tan serio informativamente, máis de entretemento, máis de tal, non sei como ves ti eso. Sen achegarse quizáis ao que fai o chiringuito, que é un show total, pero... Vamos a ver, aquí o que manda ao final é o que lle interesa a xente, ¿no? Ese, por exemplo, a xente interesalle o que fai o chiringuito, pois mira, perfecto. Espera un momento. Sombra, cachis en la mano. Sombra, vente, ven, mira, saluda. Sí. Ven. Vou cambiar de escenario. Vale. Se podo meter esta transición co gato sería Sí, perfecto. nada, ti podes metelo, todo queda natural. Esa está, aquí non pasou nada e seguimos. Nada, perfecto, isto seguimos. Ni moitísimo menos hai que desbotar o traballo que fan, que cada un é libre de facelo como queira. O mesmo que estabas a comentar de Ibai ou de calquera youtuber que capte a atención da xente. Que ademais eu non pretendo ter a razón que a xente, joder, que besta, que o Sálvame ou que calquera outro programa. O fan, a xente o ve, adiante. Falabas tamén antes dos departamentos de prensa e penso que tamén outro dos inconvintes que ten un pouco o día de hoxe o xornalismo deportivo son os dereitos televisivos, sobre todo a nivel primeira e segunda división, e a vos mesmos vos pasou o de que pois xa lle dabades bola antes, pero tamén tivechedes que apostar firmemente por segunda e terceira precisamente porque a loita polos dereitos de primeira e segunda pois era inviable coas cotas as que estaba chegando. Non sei se foi así, supoño que sí, que sería por un motivo similar. Sí, o que pasa que, ti date conta, eu desde que entrei na televisión de Galicia, que nos tiñamos todo o fútbol, damos primeira, incluso chegamos a dar Champions, pero desde o primeiro momento sempre nos ocupamos da segunda e da terceira. O que pasa que sí que, evidentemente, co tempo, pues, das máis partidos desas categorías, non tes das outras, intentas por todos os medios dar a mirande parte da información do que ti tes, e o que non tes, pois, neste caso, optamos aos resumos. A Televisión de Galicia está facendo un grandísimo esforzo para ter resumos de fútbol profesional, que iso é unha pasta. Entón, evidentemente, mentres podamos optar a telos, aí van a estar. Para o ano que ven intentaremos ter esa primeira federación a ver que pasa, porque hai un conflito tamén de dereitos, que sei, por exemplo, agora na fase de ascenso á segunda división. A xente nos dicía, por que non diches o partido do Celta B? Pois mira, non o dimos polo mesmo porque non damos a final da Champions, porque non tiñamos os dereitos, era imposible, non eran nosos. Que se fora outro equipo, que nin outro equipo, ainda que fose cos pedriños de abaixo, non tiñamos os dereitos para dalo, e non o podemos dar, pero que faime moita gracia. Por que non dades as Olimpiadas? Pois porque non podemos, non temos os dereitos das Olimpiadas. Chegamos onde podemos. Xa bastante facemos, hai moito esforzo, neste caso por parte da dirección, que aposta polo deporte, aposta polo fútbol, a cantidade de horas que se fan de retransmisión deportiva, claro, non só do fútbol, que estamos pendentes de todos os equipos, estamos co Asobal, estamos co Alepouro, que non dades a CB, pois tampouco temos os dereitos da CB, xa quixéramos ter. En canto podemos dar hockey, damos hockey, balonmán, non podemos abarcalo todo, evidentemente, porque seríamos a ESPN americana, pero facemos o que podemos. O decía sobre todo porque eu me criei co Barça en Champions retransmitido en galego na TVG, entón penso que isto tamén vai a peor un pouco, cada vez os dereitos televisivos van para menos xente, máis elite, por decir, claro, exacto, máis de pago, máis elite, menos en aberto, entón pues bueno, é unha putada, pero tamén é certo que eso motiva que vos centredes quizáis no fútbol máis noso e tamén a xente eu penso que lle gusta e que recompensa ese esforzo por ir pois ata cos pedriños de abaixo sen faltarlle o respeto cos pedriños, a cubrir ese partido e a informar del como se fose o Barça en Champions, porque o tratamento informativo é moi similar. Sempre pongo de exemplo a xente que no seu día narraba os partidos da Champions na galega, que é a mesma que agora narra os partidos de terceira, o que narramos, e aquí berrase igual, e se fai con a mesma emoción un Arsenal-Barça de final de Champions que un Ribadumia Rápido de Burzas. Francamente, nese sentido, creo que non hai dúbida, claro, os 6 que facemos de terceira e segunda vez, que ademais a xente non se dá conta do que custa facer iso, da cantidade de xente que ten que estar implicada. Non somos unha televisión cun
cun montón de personal, sobre todo na fin de semana, tes que adecuar moito, axustar moitísimo, hai cousas que ás veces non podes facer por imposibilidade material, pero todo o que se pode facer se fai. E cambiando un poquinho de tema, unha das características desta nova era digital das que falamos, deste cambio de paradigma, é precisamente os usuarios, a audiencia, porque antes como que os consumidores eran fixos, era unha comunicación que non era bidireccional, era completamente directa, un medio de comunicación daba unha información, os usuarios escoitaban e punto. Agora forman parte da información en moitos casos porque son prosumidores, ou forman parte desa produción, ou poden responder ou poden participar. Vos, por exemplo, non xogo cos tweets ou facedes que a xente pode entrar no programa. Pero non sei se quizáis valorades unha participación algo máis directa que os tweets ou se estudou algo nese sentido. Todo pode ser, porque o mesmo que agora estamos cos tweets, quen non ia pensar hai anos, non? De feito, cando empezamos o tema dos tweets, eu levaba as mans a cabeza, dicía, madre mía, xa verás ti agora, os do Celta por un lado, os do Deportivo por outros, non sei que, vaise montar tal. E o que teño que decir é que un 90 e pico % dos chíos que temos no programa son sempre positivos, son sempre opinando con respecto, ás veces criticándonos, pero tamén con respecto. Hai unha porcentaxe moi mínima que, bueno, pues que se pasa un pouco da raya, pero a verdade, eu pensaba que ia ser moitísimo peor, xa che digo. Esta ser unha grandísima experiencia que pode ser ampliada, evidentemente, claro que pode ser ampliada, porque eu creo que os tempos sí que están exixindo un pouco eso. E precisamente a TVG noutros ámbitos que non son o deportivo sí que está quizáis dando un pouco máis o paso. Está o digo eu con Esther, que agora tamén está por Twitch. Non sei se, por exemplo, o enxogo cun chat en directo, é dicir, a mesma emisión que se fai no programa na televisión, facelo en Twitch e que quizáis haxa un chat en directo que igual que se len os tweets se pode ler o que pensa o chat nese momento. Non sei se sería unha opción, por exemplo. Podería ser unha opción perfectamente. Que, de feito, na tele nos últimos anos, desde o proceso de digitalización, que tampouco foi sinxelo, vanse dando pasos nese sentido. Redes sociais, pouco a pouco, porque claro, non podes facelo todo de repente, pero sí, porque non, esa pode ser outra idea, non? De feito, xa escoitei falar, non? Se escoita por ali, tema Twitch, claro que sí. Por que non? Evidentemente, estamos abertos a calquera tipo de cousas e isa pode ser unha interesante, non? Falemos un pouco agora dos grupos de idade. Pensas que tamén nesta nova era digital, neste YouTube, neste Twitch, hai unha brecha de idade, como que a xente a partir dunha determinada idade pois non entraría a Twitch a ver, por exemplo, en xogo e o preferiría ver na televisión ou non consumiría certo tipo de xornalismo deportivo en YouTube por velo ao mellor nunha prensa escrita? Sí, hai unha brecha de idade que xente de determinados anos que para ver consumir televisión o que fai é poñer a tele. Non lle digas, no, que podes ver iso mismo aí na página web ou no móvil, mira, tes aí a web da Televisión de Galicia ou outras webs. Non lle digas iso porque non o fixo nunca e non o vai facer. Que ás veces non tes máis remedio que irte incorporando a iso. Creo que eu estou nesa fronteira, non? Os anos que teño, sí que eu pois vexo moita televisión pois no ordenador, na tablet, no móvil, sí, pero non lle pidas iso a xente maior que o mellor le va vendo a Televisión de Galicia toda a súa vida, e non, que ti agora para ver o luar tes que entrar nun Twitch ou tes que... Aí hai que convivir un pouco con todo iso e saber para que vai dirixido cada programa. É parte desa transición tamén cara todo o novo. E outro dos puntos que destacan tamén destas novas iniciativas é un pouco o cambio de financiamento. Antes falábamos de que hai xente que só cun micro e unha cámara pode ter unhas audiencias ou pode ter un éxito super relevante en YouTube ou en Twitch ou en calquera outra plataforma, e quizáis isto permítelles pois non depender, isto é algo que se fala moito desta mano negra das grandes corporacións que maniatan aos xornalistas, pero sí que é certo que, bueno, que se ti só dependes económicamente da túa audiencia, só respondes diante da audiencia, non tens que responder ante ninguén máis. Entón, quizáis de algo máis de xornalismo independente ou algo máis de liberdade para facer contidos. Home, ti, por exemplo, ti isto que estás facendo, digo eu que farás o que te queiras aí. Eu non teño xefe, Non tes xefe, iso da gusto, mira, levas os cascos que queres, mira, me saio aquí con este jersey tan lindo, entrevisto a quen me dé a gana e pregunto o que quero. Evidentemente, iso é unha grandísima vantaxe. Se ti tes un soporte económico, poderás facer máis cousas, seguramente, máis interesantes, pero non serás tan libre. Pero iso pasa todo, pasa co xornalismo, pasa con calquera outra actividade. Bueno, eu vou poñer un bar e vou levar como eu quero, vale, sí, pero tes que poñerte a pasta. E, bueno, igual casi mellor vou con este que me vai dicir como fago, pero igual estou mellor. Pero a poquina él. A poquina él.
segundo as circunstancias de cada un, pois estarás máis cómodo. Como dirías que cambiou a túa vida? Esta é un pouco metafísica. Como que, xa que podo facer o que queiro, non? Isto que falamos de que non teño xefe. Tranquilamente. Como dirías que cambiou a túa vida no aspecto persoal, pero tamén no profesional, dende que apareceron as redes sociais? Como que quizáis midas un pouco máis as túas palabras ou o que fas na tele ou non sei, porque sabes que en calquer momento nas redes sociais se viraliza algo que dixeches sen contexto ningún e non sei se mides un pouco máis as túas palabras. Sí, que mides moito porque date conta cando levas un tempo, tes un determinado número de seguidores, ademais no meu caso, tema deportivo, eu teño seguidores na zona da Coruña, moitos en Vigo, moitos en toda Galicia. E ás veces, por algún comentario, poño este exemplo, non? Co esperpéntico final de Liga do ano pasado en segunda división con ese descenso deportivo, eu co paso do tempo sigo pensando que foi unha cacicada e unha injusticia contra o Deportivo. Bueno, aí eso foi tremendo, porque eu exercía unha defensa, creo, do equipo galego nese momento. Houve moita xente que non entendía, que se chega a ser o Celta, que se chega a ser o Celta, e que eu, cando o Celta descenderon na segunda división B, eu lembro que claro, non había redes sociais, defendo sempre, ou procuro defender o que creo que é xusto. Pasoume, por exemplo, cando o Madrid empeñaba sin xogar aquel partido, non se podía en Balaídos porque se veía coberta, fixemos unha defensa de que aquelo non se podía xogar, coa turra que deron, con tal non sei que. É dicir, ti en cada momento podes molestar a unha parte ou a outra, o normal é que ti defendas o que crees que é xusto nese momento, e bueno, tirar para diante. Outras opinións, bueno, pois aí cada un xa, e bueno, pois é mellor non meterse nisto, non meterse no outro, bueno, pois con respeto sempre, podese facer. Alguén sempre vas molestar, eso está claro. De feito, sí. Poñas un tuit outro día, non me acordo sobre que tema foi, pero algo así de se existise Twitter cando pasou non sei que, a que se podería liar. Non me acordo sobre que tema foi, pero estou completamente de acordo. Era concretamente porque que me fai moita gracia, porque últimamente aquí cada vez que se fala dunha posible fichaxe por parte do Deportivo, por exemplo, non é que está falando de que di que se ten ofertas de segunda, que pues se ten ofertas, claro. Eu digo, se no ano 94 Bebeto que falara con Borussia de Dortmund, pois non podía vir ao Deportivo, pois igual non podía vir, claro. Interpretouse un pouco mal porque, claro, non era o mesmo, o exemplo non era válido, como Bebeto non son os dos en día, pero quería decir un pouco o que está pasando, porque a xente ten todo o dereito do mundo no mundo do fútbol, se xa adestrador, se xa xogador, escoitar as ofertas que queira, e ti podes estar contento co seu traballo, non querer fichalo, e dice, bueno, pois imos intentar convencelos, e despois ven, pois mellor, e se non, pois non, pero se ti estás interesado en alguén, e que non, é que, digo, non, é que a min chavoume Telecinco outro día, vou escoitar, pois entón xa non te queremos aquí na televisión tradicional, pero bueno, por qué? Non sei, me parece un pouco excesivo. Sí, hai moita tontería nese sentido, como cando a xente busca, eu que sei, Guiño de Marcelo al Barça, le dio like a la publicación de no sé qué, vete a tomar por el culo. Claro, é que estamos asistindo a cousas que son, de verdad que son tremendas. Hai que medir todo, xa non che digo, bueno, eu que non son ninguén e que teño nada de seguidores, pero que imagínate un futbolista destes que non sei, imagino que deben ter unha vida moi complicada nese sentido para non ferir susceptibilidade. Bueno, e as tres últimas xa, comentache en algunha entrevista que Manuel Pampín era como teu referente na profesión, se tiveras que dicir un. Pensas que se Manuel Pampín comezase a día de hoxe no xornalismo, tería unha canle de YouTube ou de Twitch? Sí, tería. Sí, seguramente que sí. É que ademais date conta que eu, claro, que cando cheguei á tele ali no ano 90, Pampín era o que levaba o show, era o que levaba, é o que me meteu ali para empezar a facer os resumos, facer cousas, as cousas que veía pola tele, de repente comezar a facelas eu, unha maravilla, que foi un primeiro referente, aparte de que era un auténtico crack, de presentador, de director do programa, de compañeiro, de xefe, e de todo, así que nada, aproveita para mandar unha aperta deste. A ver se o ve, a ver se mira o vídeo. Xa o dixeche un pouco antes, pero bueno, incidimos un pouco no tema. A reformulación destas categorías da segunda B non ten que ver moito coa nova era digital, ou sí, ou mellor é o paso da adaptación. É unha nova era. Claro. Non sei cal é a tua opinión con todo isto que fixeron coa terceira, primeira federación, segunda. É que a min esta liga, que é certo que estaba moi condicionada polo tema da pandemia, pero teñan razón Michel Alonso, agora Luisito, que se queixa moito tal, que isto era unha tolomera. Cada partido para o aficionado era unha maravilla, todos os partidos contaban. Para un equipo, para un xogador, para un adestrador, era unha tortura, pero unha tortura absoluta, porque ti, con unha diferencia de 2 puntos, podías verte condenado a estar na terceira división ou poder optar a estar na primeira federación. Parto da base de que se fixo algo moi injusto, porque non é xusto que alguén poida descender 2 categorías na mesma temporada con unha diferencia moi cortilla de puntos. A reestruturación,
que non sei, a min gústame a nova categoría, a primeira federación, gústame. Eses dous grupos van a estar ben, pode ser unha categoría competitiva que pode ser interesante. A partir de aí, claro, eses 5 grupos da segunda federación, amigo, que ademais estou aquí a 2 categorías aínda do fútbol profesional, a ver como saio daqui, se eres un equipo con aspiracións, senón sempre con ese agobio e que se baixo a terceira, digamos que son pasos moi complicados de dar e que lle van custar a moitos equipos que o mellor esta temporada tiñan expectativas incluso de loitar por volver ao fútbol profesional. E falo do Pontevedra, falo do Numancia, que caeu a esa segunda federación. Para eses clubes é un auténtico pau, e veremos como saen diso. E ollo a esa primeira federación do ano que ven, que aí vai haber proxectos e equipos que van a estar aí para subir sí ou sí, e non vai ser un paseo para ninguén, que ninguén se fíe, porque vai ser moi competitivo. Logo está o tema este de se quedar en segunda federación e manterse ou é descender unha categoría, porque claro, agora con toda esta reestructuración, a segunda B pasa, o sea, se consideras a segunda B a segunda federación é a cuarta categoría do fútbol. Claro, prescindindo de terminoloxía, decidín xa desde hai uns meses decir, bueno, pues están loitando polo acceso a tal categoría. Por exemplo, o caso do Deportivo Racing de Ferrol, eu diría, accederon á primeira federación, evidentemente non ascenderon, permaneceron, sí, bueno, pero accederon a unha categoría nova. Por exemplo, o Coruxo, que agora conseguiu esa permanencia na segunda federación. En realidade descende unha categoría, pero ti crees que iso é un descenso? Non é un descenso. E tal e como se deu a tempada, menos que creouse unha categoría nova que ao que non puideron acceder todos os equipos porque todos non cabían, claro, si que é un descenso pois o de Covadonga, claro, sí, vais a terceira división, pero é que o demais é todo por tan pouca diferencia de máis que ti poidas estar a cabalo entre ata 3 categorías, unha tolemea que non me extraña que para os clubes fose pero terrible para os adestradores e para os futbolistas. Teño moito interese por ver como se desenvolve a vindeira temporada porque vai ser moi interesante para o Deportivo, creo que para o proxecto do Racing de Ferrol, por exemplo, que a mí é un proxecto que creo que un poquinho a curto o medio plazo vai ser un referente para o fútbol galego, creo, para min, esa é a miña idea, e ver como poden evolucionar tamén, obviamente o Celta ve outro ano máis, estará aí, e como van a afrontar a temporada os da segunda federación. A mí iso tenme loco, como vai a afrontar o Coruxo co cambio de adestrador, a ver o Arenteiro, como vai ser, claro, como vai ser para os que chegan e dicir agora Bergantiños, Arenteiro, outro que poida ascender, e diste, bueno, pois para eses equipos vai ser unha temporada maravillosa, para Arenteiro, para Bergantiños, pero para o Pontevedra, para o Numancia, para eso, a ver que fago eu agora aquí. Todas esas diferencias un pouco que tamén pasou este ano, ¿no? Equipos pequenos entre comillas, que ninguén se enfade, Marino de Luanco, Langreo, e claro, cada vez que recibían un Deportivo, un Racing de Ferrol, un Pontevedra, amigo, cuidado, Entón, claro, Compos, a presión de cada un claro, é moi distinta. Mesmo Compos, cando ia a xogar a Riazor ou a Pasarón, claro, quero dicir, non porque o Compos é máis pequeno que o resto de equipos, senón porque leva moitos anos en terceira e ir a xogar a Riazor despois de tantos anos, e aparte co Depor en segunda, que é algo contextual, entendemos. Claro, que pasa que depende da situación de cada clube, para uns é ilusión absoluta, para outros é presión absoluta. Entón, claro, non é o mesmo que ti esteas obrigado a gañar todos os partidos, a que o momento que eu teño a oportunidade agora de xogar a Riazor ou tal, e a ver que pasa. Iso é lógico e normal. Depende da situación de cada un, pois veremos. Teño, na verdade, certa curiosidade por ver como vai evolucionar esa vendeira temporada. Onde as veremos, ti que o sabes, aí no xogo. No xogo, por suposto. Iso iba a dicir, iba a ser a miña conclusión, que estaremos pendentes para a temporada que ven, tanto no xogo como aquí en Fica coa Bola, o que podamos facer dentro das nosas limitacións. Oye, Óscar, pois moitísimas grazas polo teu tempo, foi unha charla moi guai, penso, polo menos para min me enriqueceu moito e penso que pode valer para o traballo, así que pois quitando a aparición do espontáneo. Esos son cousas do directo, que é unha frase que se repite moito na tele. Bueno, pois Odito, agora vou rescatalo, que o deixei encerrado por aí. Pois Odito, moitísimas grazas e nada, un saúdo moi forte, Odito, grazas, nada máis. Grazas a ti, unha aperta, que vaya moi ben este proxecto e con todo o que te presente, vale? Hasta logo. Aperta. Mi má.